Pontevedra activa recomendacións de aforro fronte a prealerta por seca no río Lérez. Entre elas, moderar o consumo, non encher piscinas ou lavar coches e limitar o baldeo de rúas. Pero ademais o Concello reclama á Xunta que ordene a Ence moderar a súa captación do Lérez. Que tal, saúdos? Os traballadores de McDonald's en Vilagarcía denuncian cambios de horarios e ampliación de xornadas sen previo aviso. Aseguran que a dirección ven realizando estas modificacións dende finais do mes de xuño. Un dos exemplos que sinalan dende o sindicato como máis grave foi a decisión de ampliar a quenda de noite durante o verán con saída ás 4:30 da madrugada. O Concello de Poio porá en marcha a demandada reforma urbana do barrio da Caeira. O proxecto contempla actuacións tanto nas rúas da contorna como na cancha deportiva. O goberno local destina case 800.000 euros aos traballos financiados ao 100% con fondos da Deputación do Plan Mais Provincia. Rianxo saca a licitación ao contrato de subministración de enerxía eléctrica das instalacións municipais. A medida, cun custo duns 500.000 euros, permitirá ao Concello reducir en aproximadamente uns 100.000 o seu gasto anual na factura da luz. O conselleiro de Facenda e Administración Pública participou este xoves na clausura do curso de Finanzas desenvolvido na Aula CEMI de Ribeira. Miguel Corgos destacou a importancia da formación para avanzar na digitalización da sociedade galega. Os días 17 e 18 deste mes volverá a Pontevedra un dos grandes eventos musicais do verán. O Big Sound Festival ultima os preparativos para esta cita que agarda reunir máis de 35.000 persoas no recinto habilitado no Parque de Tafisa. Recordamos que polo escenario pasarán artistas como María Becerra, David Bisbal, Nati Peluso ou Ana Mena. Pois con todo isto comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Pontevedra toma medidas pola prealerta por seca no Lérez. Pontevedra activa recomendacións de aforro fronte a prealerta por seca no río Lérez. Moitas coinciden coas adiantadas este mércores por Augas de Galicia. Moderar o consumo, non encher piscinas ou lavar coches e limitar o baldeo de rúas. Pero o Concello pontevedrés fai dúas chamadas de atención. Dunha banda, reclaman á Xunta que ordene a Ence moderar a súa captación do Lérez. Da outra, fan un chamamento aos outros municipios que se abastecen da rede do río para que controlen o consumo. Pontevedra toma medidas para aforrar a auga despois de que a Oficina Técnica da Seca decidira activar a prealerta polo baixo caudal do río Lérez. Desde o noso punto de vista, debería ser xa declarada alerta antes, que non se use auga para consumo humano para encher piscinas particulares, regos de xardíns e limpeza de coches por particulares, moderar os consumos municipais de baldeos de rúas, regos de xardíns, fontes ornamentais e outros, e promover a instalación de dispositivos de aforro doméstico, así como de outras medidas para evitar o uso innecesario. Segundo o rexedor, estas son as recomendacións habituais nesta situación, pero Fernández Lores traslada ao tempo unha demanda á Xunta que ordene a Ence moderar a súa captación do río. Todos estes anos anteriores non hubo que tomar ningunha cousa, máis que a reducción do consumo de Ence, e nunca tuvemos problema, vale? Entón, nós non somos quen de paralizar a captación de Ence, é a Xunta. A Xunta é a que ten os datos. A preferencia é consumo humano, polo tanto, ten que tomar esa decisión, pero nós non a podemos tomar. Miguel Anxo Fernández Lores recordou que se descoñece a contía de auga que Ence capta do río Lérez e apuntou o mal estado das tubaxes que trasladan esta auga á factoría. Nós captamos entre o Pontillón e o río 9.200.000 metros cúbicos ano. Ence non sabemos canto capta. Sabemos, de vez en cuando dá cifras de canto usa. Falaban de 12 millóns de metros cúbicos, que é moito máis co que capta o Concello. Vale? Pero tamén sabemos que as tuberías que Ence ten son unha peneira.
Mais alá de Ence, o alcalde fixo tamén un chamamento a moderar os consumos nos outros concellos que se abastecen do Lérez. Sinalou que no primeiro semestre do ano algúns multiplicaron os seus consumos. É o caso de Sanxenxo, que medrou nun 103%. O que facemos é decirlles que as medidas que adopta o Concello de Pontevedra, tal e como está a situación do río, e non hai unha previsión clara de choivas fortes nos próximos días, que teñan en consideración todo eso, non? O Concello de Pontevedra recordou tamén que non dispón dos datos reais do caudal do río, información que xa solicitou a Augas de Galicia. Levamos 40 anos entrando na túa casa, instalando os teus soños e coñecendo o teu nome. Fomos a túa tenda de confianza con outros nomes e hoxe evolucionamos para darche moito máis. Agora somos Mi Electro, mesmo equipo, mesma confianza e a experiencia de sempre coa forza dos mellores. Ven a descubrir a tecnoloxía máis avanzada co trato de toda a vida. Os de sempre, agora máis fortes que nunca. Agardámoste. Seguimos falando de problemas coa auga. Desta volta en Boiro, Alío BNG faise eco das numerosas queixas recibidas por parte da veciñanza de distintas zonas do concello polos reiterados cortes no suministro de auga para o consumo doméstico. Segundo denuncian dende a formación, non é un problema novo, xa que se repite todos os anos, especialmente na época estival. Recollendo o malestar de moitos veciños do municipio, o Bloque Nacionalista Galego volve a poñer o foco das súas críticas nos cortes que se producen na rede municipal de auga. Segundo eles, estas interrupcións no abastecemento danse en diferentes momentos do día, especialmente nas primeiras horas da noite, precisamente cando o consumo nos fogares é maior. Para os nacionalistas, esta situación impide realizar con normalidade tarefas cotiás tan básicas como cociñar, asearse ou limpar, ocasionando importantes prexuizos ás familias afectadas. A formación nacionalista lembra ademais que o goberno local comprometeuse o pasado verán a solucionar estas deficiencias, mais a día de hoxe o problema persiste. Por esta razón, reclámalle novamente o equipo de goberno que informe de maneira detallada sobre as causas que están a provocar estas interrupcións no suministro e que, con carácter urxente, adopte as medidas necesarias para solucionar o problema, garantindo así un abastecemento de auga continuo e de calidade en todo o municipio. Os traballadores de McDonald's en Vilagarcía denuncian cambios horarios e ampliación de xornadas sen previo aviso. Aseguran que a dirección ven realizando estas modificacións dende finais do mes de xuño. Un dos exemplos que sinalan dende o sindicato como máis grave foi a decisión de ampliar a quenda de noite durante o verán con saída ás 4:30 da madrugada. Os cambios están a afectar os 30 traballadores que actualmente forman parte do cadro de persoal, dificultando a conciliación laboral e familiar. Ante esta situación, os traballadores solicitan que se manteña o calendario laboral asinado para este 2026, así como respectar o horario de peche establecido entre as 2 e as 3 da madrugada. Tamén que se reforce o cadro de persoal. Este xoves a CIGA convocou unha protesta para denunciar esta situación. Ademais, estaba prevista unha reunión con representantes da dirección da empresa que foi adiada pro vindeiro día 14. Seguimos á espera de explicacións e trasladamos o descontento total e unánime de toda a plantilla deste centro de McDonald's Vilagarcía e demandamos que se manteñan os horarios tal cual están no calendario de 2026 e que os horarios de peche, como en veráns anteriores, con saída ás 2 e como moito ás 3 da madrugada. Tamén se solicita o reforzo da plantilla contratando máis persoal, coa mesma plantilla, aumentando e modificando horarios, en tempada alta con máis afluencia de clientes. As persoas traballadoras deste centro están moi sobrecargadas, con estrés laboral, non podendo conciliar nin descansar correctamente. Seguimos en Vilagarcía, habilitar máis zonas de aparcadoiro con zona azul, o acordo que chegaron ao goberno local e a Asociación de Comerciantes Zona Aberta. Un dos puntos no que se vai a implantar esta zona azul na Avenida da Mariña. Deste xeito, Rabella busca atender as queixas de comerciantes, hostaleiros e propietarios de outros negocios ante o establecemento de aparcadoiros dun máximo de 15 minutos. Os seus representantes aseguraban que o sistema non responde ás necesidades dos clientes e usuarios
afectando principalmente os negocios de Méndez Núñez, a Rúa do Río e Romero Ortiz. Defenden que 15 minutos non son suficientes para facer compras ou atender xestións e que, polo tanto, non se trata dunha boa medida para dinamizar o comercio ou a hostelería. Así, segundo plantexado por Zona Aberta, o goberno local implantará zona azul na marxe do Parque Miguel Hernández e no treito final cara ao ramal. Deste xeito, os conductores poderán aparcar 90 minutos en horario comercial. O estacionamento non terá límite de tempo durante a noite ou nos días festivos. Ademais, continúa sendo gratuito. Tan só será necesario colocar os discos horarios nos vehículos pro control da Policía Local. Esta nova zona azul convivirá co estacionamento de servizos que xa se creou noutros puntos da vila e que pode axudar a cubrir outras necesidades como a entrega de paquetes. O tempo, dende Rabella, recordan que pro aparcadoiro de longa duración existen diferentes aparcadoiros disuasorios. O Concello de Poio porá en marcha a demandada reforma urbana do barrio da Caeira. O proxecto contempla actuacións tanto nas rúas da contorna como na cancha deportiva. O goberno local destina case 800.000 euros a estes traballos, financiados ao 100% con fondos da Deputación do Plan Mais Provincia. A reforma urbana do barrio da Caeira comezará de xeito inminente. Así o anunciou o alcalde de Poio esta mañá, un proxecto co que atender, dixo Ángel Moldes, unha demanda histórica da veciñanza. Desde que chegamos ao goberno nos tiñamos claro pois que unha das zonas importantes do noso concello e donde máis necesidade había de actuar era a zona da Caeira Boavista. Estamos falando de que hoxe se inicia o plan Caeira Boavista, que é así como chamamos nós, con casi preto 4 millóns de euros. Hoxe aquí vimos a falar dunha inversión que rolda os 800.000 euros e que financia o 100% a Diputación de Pontevedra. O proxecto céntrase nas rúas Riosí, Lumia e Oitabén. Crearase unha plataforma única que eliminará toda clase de barreiras arquitectónicas e que servirá tamén para canalizar a recollida de pluviais. Do mesmo xeito, acondicionarase un carreiro entre as rúas Riosí e Tambre para facilitar os desplazamentos a pé e procederase á renovación do alumeado público, así como a instalación dunha tubaxe para soterrar no futuro as liñas eléctricas. Aquí o que vamos a facer é aproveitar a realidade que existe, vamos a intentar ampliar donde poidamos moitas destas beirarrúas, hai que tamén incrementar os espacios para que poidan as persoas de algunha maneira pois transitar con seguridade e sobre todo tamén que nos tempos que corren non podemos ter unhas beirarrúas no estado nas que están, con plaquetas que se levantan, con, en este caso, coa propia temperatura, coa propia calor. Ademais, a intervención inclúe a restauración do recinto polideportivo da Rúa Oitabén. A actuación permitirá recuperar unha cancha de fútbol que funcionou como punto de encontro para a veciñanza e para fomentar a actividade física entre a mocidade. Claro, estar neste espazo é estar donde naceu, donde se criou a campeona do mundo Tere Abelleira e o seu irmán Tomás, que é un gran futbolista. Eso ten moito mérito, que tamén, pois desde o Concello, o alcalde apostara por a recuperación dun espazo que estaba no olvido e que volva a ser unha referencia para todos estes veciños da zona da Caeira para a práctica de deporte. A obra está orzamentada en 800.000 euros que o Concello financiará con cargo aos fondos do Plan Mais Provincia da Deputación. En Rianxo saca a licitación o contrato de suministración de enerxía eléctrica das instalacións municipais. A medida cun custo de máis de medio millón de euros permitirá ao Concello reducir en 100.000 máis ou menos o seu gasto anual na factura da luz. O Executivo rianxeiro vai a sacar a licitación o contrato de suministración de enerxía eléctrica das instalacións municipais por un importe total de 514.000 euros. O novo contrato, cunha duración dun ano, tramitarase a través do acordo marco da Central de Contratación da Federación Española de Municipios e Provincias. Dar un paso importante con unha das medidas, cando fajamos o repaso ao remate da legislatura, seguro que é unha das medidas destacadas deste período, non? Porque esa licitación do suministro eléctrico, por un lado, ten unha consecuencia evidente, que é regularizar toda esta situación de, bueno, no que ten que ver coa contratación destes servicios no marco dese acordo marco da FEM, que nos permite, pois, aos consellos adherirnos e, por tanto, pois, ter
ofertas moito máis interesantes das que poderíamos optar indo por libre. Con este novo contrato, o Concello reforza a súa aposta por unha xestión eficiente e responsable dos recursos económicos, xa que suporá un aforro de aproximadamente uns 100.000 euros ao ano na factura eléctrica para as arcas municipais. Ten unha consecuencia tamén inmediata que é no que tamén xa vimos traballando no minuto 1 da legislatura, que ter moito máis control sobre o gasto que temos en cada unha das nosas instalacións municipais e no conxunto do alumeado público, e ademais o que vamos a conseguir tamén vai ser un importante aforro neste ámbito. Vimos levando a cabo distintas medidas encaminhadas a ese aforro, un control exhaustivo das potencias contratadas, o cambio de luminarias alá onde é posible. Vimos tamén de licitar ese cambio de luminarias de alrededor de 500 luminarias na vila de Rianxo. Fíxose anteriormente tamén cambios importantes nas instalacións eléctricas e de calefacción en moitos edificios, e con este paso o que vamos a conseguir é tamén un importante aforro para as arcas municipais. Seguimos en Rianxo, ali o PSOE volve a reivindicar melloras na sanidade pública. Os socialistas denuncian a falta de planificación por parte da Xunta en pleno período vacacional, cando o incremento da poboación coincide coas vacacións de boa parte do persoal sanitario. Ademais dos problemas derivados desta situación, que non é nova nin imprevisible, os socialistas inciden noutras demandas que xa veñen de vello, como a necesidade de contar cun PAC en quenda de tarde, así como unha ambulancia ás 24 horas. Tamén exixen o reforzo do servizo de pediatría e a cobertura de todas as vacantes, tal e como recolle o plan director, para evitar que se vexa afectada a calidade asistencial aos pacientes. E a volta da publicidade, entre outros asuntos, falamos deses preparativos do Big Sound Festival en Pontevedra. Pois aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O conselleiro de Facenda e Administración Pública participou este xoves na clausura do curso de Finanzas desenvolvido na Aula CEMIT de Ribeira. Miguel Corgos destacou a importancia da formación para avanzar na digitalización da sociedade galega. A adquisición de competencias clave en materia digital é un dos obxectivos que busca a rede de aulas CEMIT da Xunta de Galicia para reducir a fenda e camiñar cara a unha sociedade máis preparada para os retos que plantexan as novas tecnoloxías. Así o destacou o conselleiro de Facenda e Administración Pública na visita desenvolvida á Aula CEMIT de Ribeira esta mañá. É importante tamén a outra parte que é a capacitación digital, e aí estamos avanzando moito, máis 37% da cidadanía xa ten o máximo nivel de capacitación digital. Estou falando de galegos e galegas entre 16 e 74 anos, o cal indica o alto nivel que estamos acadando na nosa comunidade autónoma, porque vemos que a digitalización é unha ferramenta útil para todos nós, e ter un concello con unha aula CEMIT que funciona ben como este, colabora moito a esta finalidade. A visita do responsable autonómico coincidiu coa clausura dun curso sobre finanzas e banca electrónica, no que participaron preto de 30 alumnos que adquiriron competencias en materia de seguridade. Este especial curso de finanzas, que ademais ven sendo realizado da man, como digo, da Consellería de Facenda, da Xunta de Galicia, tamén do Banco de España, e creo que é unha oportunidade estupenda para que todos os alumnos e alumnas adquiran eses coñecementos básicos para poder enfrentarse ás finanzas, o que é a banca electrónica, algo que creo que hoxe en día non estamos alleos ningún, non? As novas tecnoloxías forman parte do día a día da nosa vida e necesitamos adaptarnos a estas novas ferramentas. Mais asuntos. Cáritas Arousa atende a máis xente ca nunca. É a advertencia que fixo a entidade durante a presentación da súa memoria do 2025. Durante o ano pasado, máis dun milleiro de persoas requiriron algunha das axudas que prestan, sobre todo para cubrir necesidades básicas, atender soidade non desexada, emprego e formación e vivenda. No solo es que aumente el número de atenciones, es que aumenta el número de problemas o la cantidad de problemas que tienen las personas, ¿no? Y familias, porque no nos olvidemos que estamos atendiendo a muchas familias con menores que están viviendo en habitaciones realquiladas en una situación totalmente irregular, y bueno, pues sí que es verdad que aquí en Arousa y en toda la comarca eso es un incremento importante, porque el tema de la vivienda, pues la verdad, hoy por hoy no tiene demasiada solución.
Aquí calquer persona que entra pola nosa porta intentamos atender dunha maneira integral e iso supón que temos que primeiro escoitar, que acompañar, temos que propoñer, temos que seguir fomentando, por suposto, a súa autonomía. Pero supón un esforzo porque ao final nos todas e todos entendemos que estamos acompañando vidas, non? Que moitas veces chegan destrozadas, que moitas vidas chegan sin alternativa e bueno, que intentamos poñer sobre a mesa esa alternativa que lle podemos dar. Na memoria, Cáritas recolle que o ano pasado acompañaron a 1.065 persoas en 953 fogares e foron necesarias case 23.000 intervencións nas diferentes áreas que atenden. Chaman a atención sobre o gran aumento de peticións referentes ás necesidades básicas. Foron 197 novas persoas as que solicitaron a axuda da entidade para cubrilas. Ademais, prestou 520 axudas para cuestións relacionadas co fogar. Realizou máis de 3.000 intervencións de orientación e ofreceron case 600 servizos de ducha e 439 de lavandería. Tamén poñen o foco sobre o comedor social. No 2025 repartiron 14.600 comidas cunha media de 55 usuarios diarios. Ademais, neste servizo xa notaron un crecemento este ano. En xaneiro serviron 455 almorzos fronte aos 244 do mesmo mes de 2025. No que se refire a outras accións, Cáritas destacou o papel da iniciativa O Encontro Intercultural para favorecer o establecemento de vínculos dirixidos principalmente a persoas maiores e migrantes ou a posta en marcha de 5 accións formativas para fomentar a inserción laboral. O Concello de Noia reforza a súa aposta polo turismo cun punto informativo sobre o camiño da Ría de Muros e Noia na oficina do Peregrino de Porto. O obxectivo é promocionar esta ruta entre os milleiros de visitantes que pasan diariamente pola localidade portuguesa, un dos principais puntos de partida da ruta xacobea. A estrategia de promoción do Camiño da Ría de Muros Noia dá un novo paso coa instalación dun punto informativo permanente na oficina do Peregrino de Porto. Trátase dun fito moi importante para a internacionalización desta ruta, posto que a localidade portuguesa é o principal punto de partida para aqueles que realizan o camiño portugués. Con xestións realizadas conseguimos que nos abriran un córner na oficina de información turística ao Peregrino de Porto. Por que isto tan importante? Porque hoxe en día o camiño portugués está alcanzando case o camiño francés en afluencia. E o punto de partida mayoritario do camiño portugués é Porto. Incluso xente que fai o camiño portugués, calquera das variantes, porque hai varias, costa, interior e demais, incluso a xente que fai o camiño portugués desde Tui ou desde Baiona ou mesmo desde Vigo, ten punto de orixen en Porto, é dicir, trasládase a Porto, colle a credencial en Porto e logo empeza o camiño, ou ben desde Porto ou ben desde o punto que sea. A oficina do Peregrino de Porto recibe ao redor de 9.000 visitas ao mes e 1 millón de entradas virtuais, o que a convirte nun escaparate de gran relevancia para dar a coñecer Noia entre visitantes de todo o mundo. Nesa oficina entran diariamente cerca de 400 personas neste momento. 400 personas. Vale? E entran milleiros de personas ao ano. E agora, esas persoas, cando cheguen ali, van a ter un punto de información que non hai só o noso, que hai de outros camiños, pero o da Ría de Muros Noia e o Portos Apóstolo e Noia Portos Apóstolo vai estar ali presente. E lle van a decir que hai un novo camiño que cando cheguen a Santiago que se pode facer. Entón é un punto de captación de peregrinos importantísimo. Ademais dun stand con folletos informativos sobre os principais recursos turísticos do municipio, o novo espazo promocional incorpora unha pantalla con contidos actualizados en tempo real dende o Concello. Os días 17 e 18 deste mes de xullo volverá a Pontevedra un dos grandes eventos musicais do verán, o Big Sound Festival, ultima os preparativos para esta cita que agarda reunir máis de 35.000 persoas no recinto do Parque de Tafisa. Recordamos que por este escenario pasarán artistas como María Becerra, David Bisbal, Nati Peluso ou Ana Mena. Está aquí Big Sound que veu darlle un aire novo as festas, e eu creo que as festas do verán, xa coñecedes o cartel que trae este ano Big Sound, pois mellora
moitísimo o noso verán e damos aquí un salto de calidade, que debe ser prácticamente o único festival deste tamaño que se realiza no centro dunha cidade. Non estamos nun descampado, non nos vamos ao Quinto Pino, sino que estamos no centro da cidade, co que eso supón de retorno e de calidade para a cidade. Como sabedes, estamos en pleno montaxe xa. Dende o luns activamos toda a maquinaria de proveedores e de montaxe para facelo dun modo seguro e ordenado. A verdade é que vai moi ben, está acompañando o tempo, que non a ola de calor xa pasou, co cal o ritmo é moi bo. Anticipamos a montaxe un par de días con respecto ao ano pasado, precisamente para traballar con máis seguridade, un poquinho máis de holgura a todos. Está funcionando moi ben. A organización destacou a complexidade dos preparativos que implican a administracións, forzas de seguridade e numerosas empresas. Tamén adiantaron varios cambios respecto da edición do ano pasado. Así, reorganizarase o recinto coa ampliación de zonas de baño e unha mellor distribución dos servizos. Ademais, reforzarase o dispositivo de transporte con máis rutas e paradas de autobuses. Pola súa banda, mantense o operativo de seguridade coa participación de policía, protección civil e bombeiros. Os que repiten son os dous escenarios que estarán bautizados como Xacobeo 2027 e Pontevedra. Dende a organización recordan que a recollida de acreditacións comezará o xoves previo ao festival co obxectivo de axilizar o acceso. Na súa sétima edición, o Festival Viladomar de Rianxo reuniu 3 muralistas de recoñecido prestixio. Agustina Saun, Lula Goce e Alejandro Mosquera foron os encargados de encher decoro o municipio, transformando as paredes en obras de arte. Ao longo desta semana estase a desenvolver en Rianxo a sétima edición do Festival Viladomar máis alá dos muros. Esta proposta, financiada pola Deputación da Coruña en colaboración co Concello, busca promover a arte mural de gran formato ao tempo que se recuperan espazos degradados. 7 anos nos que a paisaxe rianxeira foi mudando gracias a este festival, a través do que se lle dá vida a moitos muros, a moitos lugares que están tristes, por así decirlo, ou polo menos que non teñen a iluminación e a alegría que transmiten estas obras de arte. Durante estes 7 anos foron moitas as creacións que se fixeron. Nesta edición sumaránse outras 3, esta que temos aquí ás nosas costas en Asados, outra na zona da Martela, en Rianxo, e outra en Buía, nun dos laterais da escola de Buía. Todos os anos pasan por Rianxo, gracias a este festival, artistas internacionais de primeiro nivel no ámbito do muralismo, e, por tanto, tamén poñen a Rianxo nese mapa internacional. Son 3 os artistas que nesta edición están a plasmar as súas creacións nas paredes rianxeiras: Alejandro Mosquera, Lula Goce e a argentina Agustina Xoán, que quixo con esta obra representar os vínculos de Galicia e Argentina nun homenaxe aos emigrantes. Quería representar como la relación que tiene Galicia con Argentina, ya que yo soy de Argentina. Entonces, una mezcla de símbolos, por ejemplo, la rianxeira, que estaba mirando como al otro lado del Atlántico, y de la mitad del mural para ahí aparece la flor nacional argentina, el sol, muy propio de la bandera, y un poco era como hacer un homenaje como a los inmigrantes, a la migración, y bueno, la relación que hay tan estrecha entre Argentina y Galicia, y también que Castelao es de aquí de Rianxo, y bueno, gran parte de su obra también la acogió Argentina como refugiado político, digamos. Entre as novidades deste ano destaca a realización dun mural colaborativo xunto coa Asociación As Púrpuras, unha proposta que reforza a aposta de Viladomar pola creación compartida e a participación da comunidade. A programación completarase cunha masterclass impartida por Camilo Seira, na que o artista amosará o proceso de creación dun mural elaborado con musgo, así como unha xornada especial de peche o 11 de xullo, organizada en colaboración con Rockin Rian. Haberá 2 roteiros teatralizados polos murais de Rianxo, un percorrido en barco pola ría e unha programación musical que despedirá esta 7ª edición do festival. Rianxo acolle este sábado unha nova edición do Rianxo Gaming. Será durante todo o día na Praza de Castelao. A actividade vai ser totalmente de balde e, como ven sendo habitual, estará dedicada ao lecer digital. Durante toda a xornada haberá competicións de videoxogos, espazos de realidade virtual, zona retro, actividades para todos os públicos, música en directo e unha ampla oferta de entretemento. O evento, consolidado xa como unha das citas de referencia do lecer digital en Galicia,
Galicia ten como obxectivo achegar a cultura do videoxogo a persoas de todas as idades, combinando a competición con actividades divulgativas e propostas de carácter familiar. E nace en Lousame o Club Deportivo Sete Castros de Fútbol Sala. A idea da directiva do clube pasa por poñer en marcha un equipo na categoría senior e impulsar tamén as categorías inferiores. O Salón de Plenos do Concello de Lousame acollía o acto de presentación oficial do Club Deportivo Sete Castros de Fútbol Sala. A proposta nace da implicación dun grupo de veciños afeccionados a este deporte que decidiron fundar o club e crear un equipo en categoría senior, contando ademais coas categorías base. Este club nace principalmente de veciños de Lousame que queremos crear un club deportivo para competir a nivel regional entre senior e categorías base para nenos, donde queremos que os rapaces veñan e disfruten do deporte e fagan novos amigos, teñan unha disciplina e crean hábitos saludables. O que pedimos aquí é que os nenos se animen a vir porque vai a ser algo divertido e sobre todo intentaremos sacar un equipo senior que é a primeira temporada que vai a ser deste club e polo menos manter a categoría e seguir formando a base para que cheguen arriba e dentro duns anos podamos estar asentados e tirando máis hacia arriba. Dende o Concello aplauden esta iniciativa que ven a encher un oco no municipio onde non existía ningún club desta modalidade deportiva. Pois creemos que é unha boa iniciativa, creemos que hai que todas estas ideas que xurden dos veciños, hai que intentar apoialas en todo o que poidamos, esperamos poderlles axudar no futuro e esperamos que digamos que este proxecto salga adiante, están comenzando, os inicios son duros. Para dar a coñecer o proxecto, o club vai organizar 2 xornadas de portas abertas no Polideportivo Pilar Barreiro Senra. Serán este venres e o sábado en horario de 5 a 8 da tarde. Dende o club convidan a todos os rapaces que queiran a asistir, dende prebenxamís ata xuvenís. Pois así rematamos, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado o programa sobre o sector vitivinícola, orixe e calidade. Graciñas como sempre por estaren aí. Adeus.